A pouco máis dunha semana do inicio do Festival das Revenidas, o ambiente en Vilaxoán é ben diferente ao que normalmente rodea esta cita. Hai veciños na vila que creen que este ano non debería celebrarse porque teñen medo a que aumenten os contaxios por COVID-19. Ademais, o pueblo está todo en contra, joder. As protestas levaron as autoridades a cancelar a presentación da cita. Tanto dende o Concello de Vilagarcía como dende a Xunta insistiron en que se fará con todas as garantías sanitarias. Apostan por unha cultura e por unha cultura segura. Eso que está garantido neste Festival de Revenidas. Se pondrán todos os medios que teñe a Administración Municipal e se falará co resto de administracións para, ademais de todas as medidas de seguridade habilitadas polos organizadores de evento, pois que as forzas e corpos de seguridade estén moi pendentes de que se cumplan. A cultura é segura, en Galicia están habendo un montonazo de eventos culturais, de funcións realizados por profesionais, como é o caso do Revenidas, de Xoán Quintans e o seu equipo, que se desenvolven en condicións de seguridade. As Revenidas serán este ano en conserva, cun formato moi reducido. Como se ven facendo noutras citas semellantes, a xente terá que estar sentada cun 1,5 metro de distancia de separación e terá que levar a máscara durante toda a actuación. Haberá 4 escenarios e os aforos serán reducidos. Non hai zona de acampada, non hai xardiñada, un aforo moi reducido para 500 persoas no recinto portuario, e no Parque Doña Concha haberá un aforo para 250 persoas e aquí nesta praza para 50. Queremos incidir en que a cultura é segura, vai haber un estrito protocolo de seguridade. Nesta edición o festival aposta con forza por artistas galegos. De Vacas ou Kiko Cadaval actuarán de balde, polo que será preciso inscribirse previamente. De pago, cunha entrada de 15 euros, serán os concertos de SES, Celtia Irevire, Ortiga e daqui da Ría en acústico. O domingo 13 pola mañá terá lugar a gala de Circo Revenidas e xa pola tarde o festival estrea a colaboración coa asociación O Soño de Lilith, acollendo a gala Revenidas Festivala. A programación complétase con outras iniciativas como show cookings con produtos galegos, concertos de bandas locais ou os roteiros Redescubre Vilaxoán.